estamos así moi nerviosa. Antes de darme o premio, os rapaces que estaban no jurado, que tiveron parte na decisión de que este libro gañase o premio, comezaron a falar de historia e describiron os meus murnios como góticos. A min caeu unha alma ao chan. Non son góticos. Parecen góticos. Sí. Oh, que desgracia. Bueno, supoño que iso é un pouco inevitable, porque os góticos son como unha tribo urbana que vos sí que coñecedes, non? E tedes coñecemento, contacto con ela, máis ou menos a ver. Mirad, cando é, pero sí que sabedes que era os pan, verdade? Cando eu concibín os murmios, para mí eran así como un pouco punkis, non? Pero un pouco punkis traídos hoxe en día. Tampouco imaginades estes punkis que vedes cando oides. Seguro que algún de vos viu alguna vez os punkis de Londres. Tampouco quería que fosen así, non? Son como uns punks traídos a hoxe. E cando estaba así describindo o aspecto dos murmios, de repente estaba así en Twitter, visto